Que tal, señoras e señores? Son as 6:30, Cociña en directo na Televisión de Galicia, Cociña en directo no A Voltas co Prato e hoxe teño que dicir, hoxe dá gusto ter público aquí porque hoxe ven a Vila de Arzúa. Un aplauso para a xente de Arzúa que está aquí, guapos, guapas. Moitas gracias por vir hoxe ao programa, por acompañarme aquí a xente da miña terra. E quería decirlle... Bueno, primeiro, mira, vou facer outra cosa. Vou chamar aos cociñeiros porque lle vou decir algo a Marcial. Que estaba Marcial moi quentiño, me parece a min. Temos receitas maravillosas, pero tamén temos cociñeiros. Que ollo! Así que pasen, por favor, Xulio e Merchi. Un aplauso para eles. Teño que dicir que hoxe estou moi apiadado de Xulio. Porque no Galicia por diante, Kiko Novoa e máis Marcos Pereiro falaron mal da súa zorza con piña. Pero aquí inde por riba Marcial, que é compañero noso do programa, Marcial, en vez de botarlle unha mau, déchelle máis caña. Pero isto que é, Xulio? Marcial, vou pasar a noite pensando en ti, Vale, moi ben. Escoita, eu teño que dicir que no, que a zorza con piña, a pesar de que eu dixen, de primeiras, triunfou, porque aquí o público acabou con ela. Sí. Acabou con ela. E a da Begoña non lle fixeron caso. E a de Begoña en moito caso non lle fixeron. E Begoña ganou. E Begoña gañou. E o señor era de Berín. E o señor era de Berín. E o botongo. Non houbo tongo neste programa nunca. Pero seguro que queredes saber o que ides cociñar hoxe. Ou non? Trouxeche unha piña de agasallo, de todas formas. Vale, pois con esta piña de agasallo que me trouxo Xuli, imos ver que imos cociñar hoxe. Que nos trae Filipe de Vigo? Ola, pois eu chamome Filipe, son de Matamá, en Vigo. E como vou paisano de mar, pois tírome máis o peixe que a carne. Así que vou vos explicar un dos pratos que a min máis me gusta, que é o salmonete ao forno. Limpiamos ben os salmonetes, metémolos no forniño, regados con unha salsiña de limón, unha pizca de orego, pirisel e sal. E acompaño os salmonetes pois cun rustrido de legumes ou hortalizas que poden variar en cada momento. E aí sí que lle botamos un chorriño de aceite que acompañan os salmonetes, que despois de estar 10 minutos no forno con esas legumes, un plato rico e un reto para os cociñeiros. Imaginades que hoxe facemos salmonetes con piña. Buah. Que? Va a ser con naranxa hoxe. Vale, poderíamos facer, porque estes salmonetes que temos hoxe aquí teñen un aspecto impresionante. A ver, Xulio, Merchi, contádeme que é o que queredes facer hoxe. A ver, Xulio. Pois salmonetes. Moi ben, vale, con que? Eu vou nos facer a plancha. Vale, así. No. Na máis. E despois a naranxa. A naranxa, por que? Bueno, marca. Porque sí. Vale. Para arriesgar. Para arriesgar. Vai quedar moi ben, xa verás. Ti queres que che dé máis caña no Galicia por diante, máis no programa? Que veñan e proben, e despois que falen. Tamén é certo que son moito de falar, e en realidade moito falar os tres que nos criticaron, pero que veñan tres receitas ao programa, que son moi listos os tres. E ti, Merchi, que vas facer? Vou facer uns salmonetes ao forno, uns lombos de salmonetes ao forno, e despois vou acompañar con 2 purés de verduriñas de tempada. Bueno, pois veña, ala, a traballar. Eu marcho con Xulio. Veña, marcho con Xulio e ca súa piña, non sei onde poñer, vou agardar aquí. A ver, contame, que vas facer? Os teus son un pouco máis cativos, que os de Merchi. No, son parecidos. No, son máis cativos. Mira, son fresquiños e son diferentes. Se te fijas, un é de fango e outro é de roca. Vale. Mira a cabeza. Como sabe a diferencia? Primeiro, pola cabeza, a de roca é afiada. E a de fango é achatada, como de boxeador. Vale. E o de roca, salenlle da cabeza hasta a cola dúas líneas paralelas amarelas, vale? Entón, como de roca está máis valorado, eu a Filipe voulle dar o... Varlle poñer de roca, e despois ao público varlle poñer... E despois o público... Eres malo, Non, non. Eres malo. Vai chegar para todos. Moi ben, vai chegar para todos, sí, que temos aquí salmonete para aburrir. Por certo, a xente que está na casa pode chamar ao programa e comentar as receitas, tedes aí o teléfono, chamade, comentade como vos gusta máis o salmonete, se é que o facedes ou non, porque Xulio dicía que el tampouco recorda de faceles tanto, non? Non. Non? Non é moi habitual. Sin embargo, noutras casas, sí. Non é moi habitual porque tampouco é un peixe económico. Sin embargo, eso, a directora decíame, pois hai noutras casas que sí. Sí. Que sí que se fai moito. Mira, que forma máis sinxela de sacar a espiña. Correcto. Moi ben. Claro, sempre, de todas formas o prezo, sempre hai un día para celebrar, non? Entón, claro. É un bo peixe para facer un homenaje. Mira, ahora teño aquí unha poquinha auga e voulle quitar este coágulo. Vale. Porque a espiña vou a fritir. Como que va a fritir? Vou a fritir, vou a pasar por fariña e vou a fritir para poderla comer. Como para fritir para comela? Claro.
Peti, que che pasou desde da piña, ora na cabeza. Ahora estou, vais mal. Disparonche o polo... Mira, vou a deixar aí na fariña. Vou prender a cociña. A ver, nós en Arzúa non somos moito... O sea, non temos peixe. Temos o río Iso, pero no río Iso moito peixe non hai. Pero eu da espiña fritida, vos fritides espiña en Arzúa? A xente de Arzúa frita espiña ou non? Non, unha sola non. Así sola non, claro, é que fritir unha espiña sola, Xulia é así, inventa cousiñas, pero bueno, gustanos porque sempre aprendemos cousas, ou non? Sí, mira. Claro. Como no vídeo Filipe non lle gusta moito aceite, eu non lle vou botar aceite ningún. Non, pero sei eu que lle vas botar un carro de manteiga. Un carro non. Un carro de manteiga. Unha puntiña, mira, un nada. Vale. Simplemente para dourar as dúas cabezas. A ver que lle parece ao noso convidado de hoxe. Que veña, por favor, que nos acompañe Filipe de Vigo. Un aplauso para él. Que tal, como estás? Moi boas cañotas. Benvido. Vente para aquí, por favor. Vente, achégate. Dixo Xulio que non eras moito de aceite de oliva. No, que nada moito de aceite. Que non eras moito de aceite. Nin de oliva, nin de xirasol, nin de palma, nin de coco, ningún nada, tipo de aceite. de ningún aceite. Un chisquiño. Un chisquiño, Bueno, pues mira, el vai meter manteiga. No, pero mira, un chisquiño. Un chisquiño, Xa se está poñendo defensiva, Claro, é no, verdad. é un pouquiño solo, mira. E vou Mire. unhos lombos limpiños, en espiña, Ajá. e voinos dourar simplemente por o lado da piel. E despois vou nos reservar e vou facer aí unha salsiña. Moi ben, eres da miña escola. Que eu teño unhas berrejadas coa miña nai, Por qué? porque a miña nai é da antiga escola aceite a fartar, fritir, non? que volve a sobrevivir o peixe de tanto líquido que ten ali. Vive no aceite. Mira, hai moita xente que lle ten medo á espiña do salmonete, non? Que é algo bastante habitual. En xeral co peixe, pero co salmonete pasa. E, sin embargo, mirade que rápido lle quitamos a espiña e o que vas facer ca espiña, conta. Eso, a espiña vou na fritir. Cuidado. Vou na fritir e vou na deixar crujiente para que se poda comer. Esa cara foi a que me quedou a mí. E de apostas arriscadas, Sí, no, pero queda super rica, xa verás, queda super sabrosa. Gustan xa xouvas? A pensei que ia dicir se me gustan as espiñas, non sei, Ya, eu pispo nelas. Gustan xa xouvas, Sí, claro. claro. Cómense ca espiña. Pois vai quedar máis crujiente ainda con a xouva. Xa verás que rica vai quedar. Verémoslo. Mira, ti tranquilo, se che pasa algo temos seguro no programa. Nós temos seguro. Saben facer RCP sen problema. Non te preocupes. Non vai pasar Vamos nada, ver a sabes. nosa querida Merchi. Vente conmigo, por favor, Filipe. A ver, Merchi, que eres do Morraso, eres un pouquiño de preto aquí de Filipe. Benvido, Filipe. Saudámonos de ría a ría. De ría a ría, frente. dun lado ao outro, saudades. Pois a ver, contanos por que non Mira, falei contigo, a ver. No, eu vou como vai facer, ser? mira, fixen os lombiños tamén dos salmonetes, Ajá. e vou nos facer ao forno. Ah, E tamén, como te gustan moito as verduras, pensei en facer dous purés. Un de cabaza e cenoria, entón imos cocer aquí a cenoria moi ben. coa cabaza, porque así os purés de colores quedan moi chulos. Claro, é que eso iba a dicir eu, eso vai quedar moi cromático, non? Sí, moi bonitos. Porque vai quedar un puré así como alaranxado E outro moi e outro verde. como verde. Mola, mola. Chulos e ricos, que é É moi importante na ricos, cociña. É non moi queda ricos, chulo. é moi ricos. Sí, sí. Gustache moito verde? Sí, ó. Sí. Como non vai As gustar ervillas, solo 5 minutiños cocendo en agua con sal, e a cenoria e a cabaza estarán un poquinho máis, 10 minutiños ou así. Gústame que lle chames ervillas porque se di ervillas. Claro, é como querías que lle Dis chamaras, ervillas, non? pero é que eu teño un amigo de Cangas que tamén lle chama ervillas. O sea que debe ser na zona que xa que lle chamad, porque nós, por exemplo, decimos, ainda que maldito guisantes. Ah, vale. Está maldito, pero vos decides ervillas ali. Sí, claro. O sea, sodes maravillosos, o sea que me encanta o No morrazo. Morrazo teñen un idioma particular, hai que reconocerlo tamén. Estou moi enamorado eu do morrazo, moi enamorado. A ver, contame, Filipe, que che parece o que estás vendo polo momento? A ver, fai unha valoración. De así. entrada teñen moi boa pinta os dous, como non pode ser. Como Aquí debe ser. respetaron as pautas o meu gusto de pouquiño aceite, e aquí o tema do verde do puré, de momento tamén ten boa pinta. Se tiveras que apostar, Ui, apostando son moi malo. pois imagina que tes que apostar é a vida ou morte. Mi madriña. Pois, de momento, a idea da gotiña de aceite entrou ben na miña mente. Despois, Moi ben, como entra na gorxa. Veremos despois. Bueno, pois o que si lle vou pedir agora a Filipe de Vigo é que vai á nosa zona de sufridores e que se sente ca xente de Arzúa. Así que estar moi ben acompañado. Un aplauso para Filipe de Vigo. Que pasa? Que pasa? Que temos teléfono no programa. Temos teléfono. Espera. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, boa Hola, tarde. Isa. Hola. Isa. Hola. Ah, Isa, pensei, de por riba que me chamas, xa pensei que non me collías, Pensei que non me escoitabas tamén. Non, sí, eu a ti escoitote maravillosamente. Que tal, como estás? Moi ben, moi ben. A ver, contame, ti o salmonete daslle o...
Sí, a plancha, o forno, está moi bo. Ves? E aquí Xulio dicindo, na nosa casa non moito... Pero aí na estrada, si, non? Sí. Estás Está moi bo. Imagino que estás vendo o programa. Que che parecen as receitas que estamos facendo hoxe? Maravillosas. Sí? A ver, cal che inspira máis confianza? Cal crees que está mellor? Ui, non sei, pero me gustan as dúas. Amigo, unha plancha, outro ao forno. Mira, Xulio, como lle está dando aí. Mira, que bonito, que bonito. Dalle un pouquiño para que se vexe, Xulio. Unhas peliñas de laranxa, botei, para que se vayan cociñando un pouquiño. Isa, xa lle preguntei a Filipe que é o convidado de hoxe, pero Isa, se tiveses que apostar, quen crees que vai gañar hoxe? Ui, é que o peñedes moi difícil, Bueno, muller, se fose fácil non sería un programa de televisión. Pois non sei. Non podo decantar por ningún. Bueno, vale, pois nada, mira, sabes que podemos facer? Ves un día, entón xa non tes máis remedio que xogala, sí? Vale, xa está, probamos. xa está. Un aplauso para Isa da Estrada. Que vai vir. Moitas gracias. O a voltas co prato. Chao. Un bico enorme, chao. Chao. Chao, Isa. A ver, Xulio. Mira, Esta era medio veciña tuya, tú, Bueno. Media. Tampouco hai tanta distancia. Mira, retirei os dous lombiños, mira que pintaza, Non hai tanta distancia. De que? Entre Estrada e Masilla. Bueno, non hai tanta cañaza. Mira, retirei, Vale. mira que pintaza ten. E agora están planchaditos e reserveinos aí. Por debaixo están cruz. Vale? Porque estes peixes hai que ter moito cuidado de que non se pasen para que non queden duros. E aquí collín un pouquiño de codela de naranxa e de limón. E estou botando pouquiño a pouco whisky. Que raro. Whisky. Que raro. Por qué? Varlle prender lume? No, simplemente que se evapore, porque, ves, xa está cociñado, botei un par de veces, e mira que venga recendo, claro. O whisky con naranxa é trending topic en todas as barras. Vale, entón... Pero cheira moi ben, porque o cheiro do whisky combina moi ben ca laranxa, máis co limón, sí. Eso é. Entón, e agora aí vou botar zume de laranxa. É zume? É zume natural que exprimen eu, E valo acabar? No. Vou deixar aquí un pouquiño, pa min. por se teño que espesar a salsa despois. É que eu quero zumo. Bueno, despois. Pode. Despois, se te portar ben. Vale. Vale, e agora damos lume a tope para que ferva e que reduza un pouquiño. Escoita, últimamente, mira que eu ca froita sempre miña nai pelexou comigo toda a vida. Ca froita, cos pementos e demais pelexou toda a vida. Pero últimamente ti estás facendo que me entren polo ollo. Inda me vai mandar unha cesta por Nadal, tua nai, xa. Casi non. De froita. Sí, no. Miña nai ten unha perfumería, igual che podía mandar unha colonia. Home, pois sí. Ves? Querme dicir algo? No, cheiras moi ben. A ver, Bueno, veña, mira, seguimos. ahora ese aceite xa empeza a estar quente, vámoslo comprobar. Ainda no, xa nos vale para meter. Bueno, pois fixadevos. Que se vaya facendo aí. Acabo de botar a fritir a espiña, que el di que se pode comer. Estábamos comentando aquí co público, con Filipe, que non é habitual, pero el di que vai estar moi bo, que vai ser parecido ao da xouga, non? Pasada por fariña e vai quedar ainda máis crujiente que a xouga. Bueno, pois... E teño xa a salsiña fervendo para reducir. Perfecto. E vou co seguinte paso, pouco a pouco. Pois aí quedas, meu home. Vou, mentras tanto, con Merchi, ao Morraso. Viaxamos, baixamos pola P9 e chegamos a Cangas. Hola, Merchi. Hola, que tal? Como estás? Ui, que pita Moi todo ben. isto. Vou facendo? A ver. botarlle un poquinho de sal aos lombos e agora teño unha mestura que fixen cun allo picadiño, poquinho de perexil e pan relado. É pan relado. Bueno, unha mestura típica, fácil de facer na casa. O sea, un clásico. Moi ben. Isto vai a quedar riquísimo, así, porque vai no forno. Eses 8 ou 10 minutiños que estea vai a quedar crocante. Saberás que é rico, así co allo, perixel. Filipe dixo que el non lle botaba aceite. E ti vas lle botar un pouquiño para o forno? No. Nada? Nada. Non lle vou botar nada. Moi ben, moi ben. É así. Preparados xa. Preparados. Unha receita que fago na casa, rápida, sinxela. Fácil, sinxela, para a xente que está na casa. A ver, por favor, fixádevos. Isto tedelo que facer en nada na casa, temos que ir ao forno. No. No? Porque non quero que Filipe coma os lombos fríos. Vamos a esperar un pouquiño. O sea, acabo de acender ahora mismo o forno que quece. O sea, valo cociñar en directísimo. En directísimo. Non vamos facer máis de televisiva. Non, hoxe non. Entre 8 e 10 minutos vai estar listos. Perfecto. Pois mira, mentre ti preparas e prepara tamén Xuli, imos preguntarlle a Galicia que é o que fai co salmonete, se lle gusta ou non lle gusta o salmonete. Galicia, gusta ou non gusta o salmonete? Salmonete, A mí encántame. no sé qué es. Pescado. Sobre todo que sea de roca. No sé cómo sabe. Sabe a marisco. No. Bastante jugoso. Yo qué sé, no sé. No lo sé hacer.
rellenos. A gallega Frito. Ben, fagolle unha hallada. con unas gambitas. Son buenísimas. A plancha. Se é máis complicado, se pode facer. Pero podese facer con salsa, É o máis rico. e calabacín, ou un tomate gallego. Cebolla, un poquito de pimiento verde. Un pouco viño blanco Tú. E sempre con unha patata cocida. e tiramillas. Dale mucha atrapallada, Non se lle pode quitar o sabor ao salmonete con salsas. Eu discurro. Limón, vinagre e allo. De cociñeira, un 10. Ai, eu xa non che dou explicación. Puxen aquí a piña en solidariedade con Xulio, porque todos somos Xulio, todos somos piña, vale, neste programa, que os saibades. E vexo que está sacando as ervillas Sí, do lume para triturar, pero creo que antes temos que ir ao forno. Sí, vamos vale, a ir. veña. Non vaya a ser que Non lle os- des as costas á cámara, Nunca. porque temos problemas co da cámara, vale? Sí, Mira, ti así. ven, ti gíate por mí, Vamos, vamos indo, aí está. Vamos indo, ti bótate para atrás, ahora vamos a abrir isto. E ahora vamos meter, canto tempo, Merchi? entre 8 e 10 minutos a 180 grados. 8-10 minutos a 180 grados, vale, pechamos o forno e quero que soe o pavo jalo, o que queira, o pavo, dame igual. Eso, volvo con Merchi. Merchi, Que, mira, tritura iso. mira que chulo, ¿eh? Vamos a hacer un puré de ervillas, a ver. Mira, vais saindo por aí por ahora un poquinho de auga. Estamos estrenando, esperemos que funcione. Estamos estrenando, podo darlle, a ver. Veña, dalle. Espera, pode darlle. Non sei, se vai. Ai, que non vai. Dalle. Eu creo que está Veña. daquela maneira, Pero bueno, Veña. vai ou non vai? Vai indo, vai indo. Vai indo. Vai na llama. Eu ia dicir que era sinxelo e doado de facer, Sí, pero debería- non sei. A ver, Vai saindo un sí, poquinho. ao final entre dous é fácil, é pa falar, sabes, un bo motivo para poñerte a falar ca parella, cos pais, entendes, co Claro, irmão, irmá. traballo en equipo, isto sempre é o Contando así, mellor. entendes? Mira, Xulio, estou axudando a alguén. Estou axudando a alguén na vida, ves? Se non poderíamos facelo tamén coa batedora, no Claro. caso da batedora, o que pasa que o pasapurés está guai porque non van as peles. Ah, amiga, vale, está baixando. Pero non Ah, está sí? baixando, non, É unha está... sopita, É algo, Unha Era de sopita. broma, temos que facelo coa batedora, Escoitade. Ten un problema, Merchi, dixo que era fácil isto, Non, está de... pero é mentira. É mentira, Merchi. é mentira, é mentira. É mentira, porque primeiro tens que ter É a solo de maquinaria xoguete, ben. é A de maquinaria xoguete. tens que tela ben. Pero bueno, o percalo é para ti, porque eu coño, No, no, veña. marcho con Xulio e Marcha, está. marcha. Ora o problema telo ti. Xulio, Sabe, Safo? ti non te complicas batendo cousas, No, mesturando. eu vou ao fácil. Vale. Mira como vai a espiña de peixe, mira como está dobrando. O Eso- feito xa vamos quitar. Eso, estás seguro que se pode comer? Sí. Vala probar ti, ademais. Isto No, no, te tiro vaila na probar, receita, Felipe. Isto é unha idea de presentación que vos traio eu. Non é Mirade obrigatorio que para a cara lle receita. quedou, Non é Doulle unha necesario. cara, mira pa aí. Que cara lle quedou ao salmonete. Mira, con que lle pida na pescadería que lle saca os lombos a xente ao salmonete. Sí, ao pescadeiro, ao pescadeiro, sí. Eso é, e faga o resto da receta. Isto vai se fai correr. No, eso ten que estar ben quente. Vale. Porque o que vou facer é brasear estas verduras. Con moi pouquiña manteiga outra vez. Claro. O da espiña hai que dicir a Galicia que é optativo. Eso é, eso que a eso me refiero. O sea, é unha cousa que podedes facer ou non, Mira, Se moi non vos gusta, non facedes. Non moi vamos pouquiña facer para manteiga. probar. Isto ten moito lume, Si, deixa que teña Ah, lume. vale, perdón. Mira, unhas ceboletas, uns allos frescos e uns poucos champiñóns. E vounos brasear que é? Darlle colume moi fuerte e moi pouquiña grasa, simplemente un dourao, porque se Felipe é de verde, hai gustar como a min que Este é o este a teu verdura acompañamento. ao dente. Eso é. Ese é o meu acompañamento, botamos un pouquiño de sal. Merchi! Perdón, Merchi, que? non tiña pensado, pero que vou facer? Merchi soluciona problemas. Merchi é como MacGyver. Entendedes? A MacGyver do morrazo. Dame unha batedora e solución Ao o final, problema. o botedor arranxa todo. Bueno, por bate, muller, non pasa nada. Pero non fagas moito ruido, vale? Vale. Un pouco, non máis. Veña, vamos a ir con Xulio. Mira, e aquí liguei un poquiño a salsa, disolvendo un poquiño de maicena no zume de laranxa que tiña reservado. E agora, como ves, É salsa de laranxa. é salsa de laranxa. Salsa zume de laranxa, non? Sí. Pois vale, veña, vamos ca pregunta de concurso. 50 euros en xogo. Con que froita está acompañando, Xulio, o seu salmonete? Con laranxa. Con que? Con laranxa. Con que? Con laranxa. Moi ben, 50 euros en xogo. Comezade a chamar desde a casa, 50 euriños que veñen moi ben para a cesta da compra. Fan falta. Vale, E mira, mientras tanto, Merche... mira como espesou.
Xa temos ligadita, entón agora simplemente colocamos aí os nosos lomos e fora do lume. Vale. Fora do lume. Vale. Ahora vais a cociñar co calor residual que queda aí. Estou moi a favor desta receita, E ni siquiera vamos cubrir, para manter, para respetar o color da pel, vale? Mira, isto vai solo braseado, como ves, que é como se estiveramos asando as verduras. Vale? É moi fácil. É super sencillo e super rico, ademais. Mirad, veo para aquí Merche, non sei que lle pasa. Teño que lavar ahora a batedora para poder facer outro. Está todo ben? Todo perfecto. Non hai problema ningún. Era facilísimo facer unha crema de ervillas. Unha crema de ervillas, máis de cabeza, moi Xa está feita, xa está feita. Mirad, a pobre. Non te pases con Merche, Vamos chamar a Filipe que nos conte como van as receitas. Filipe, por favor, ven por aquí, anda. Esto... Mima. A ver, Filipe. Son cosas que pasan, a veces complícase o tema da cocina. cocina. Temos que decir que non é que sexa difícil a receita, senón que a máquina estaba mal. Claro, é o directo. A maquinaria estaba mal. É o directo. Mira. É problema de inventario. Chega isto. Non, mete aí os fuciños. Mete aí os fuciños vigueses. Zume de naranja e o salmonete. Como ves, sin nada de grasa. Merchi, pero que che pasa? Puxeme nerviosa. Pero que che pasa, muller? Puxeme nerviosa. Como empezas a tostar, é como se estivera, como se fora unha parrilla. Eu tiña que comprar unha tisola destas porque na casa a min non me vai con tanta soltura a cousa. Xa, pero ese é o pulso, amigo. Eso é por son zurdo. Ese é o pulso. Así non me sale, Mira, que che parecen as receitas, así o que estás vendo? Bueno, esta, en concreto. No, ben, eu tiña un pouco de chisco de medo cando dixo do whisky, porque eu de whisky non che son. No, pero evaporouse todo. No, pero mira, sigue defensiva, ves? No, pero esta é unha cousa. Esta é unha cousa whisky. que lle descubrín eu este home, que... Non ferve ou non? No, non debía. Ah, estupendo. Non sabe a whisky, non? Está 12 todo. Hasta parece que está bo, dixeches. No, pero está 12. No, pois ten o dulzor da laranxa só. Sí. Isto que vamos a facer é, despois sacalo de aí, xa colleu parte do sabor da laranxa e simplemente decorar con ela. Non vamos a cubrir de salsaza, A mí unha cousa que me descubriu Xulio neste programa é que mestura moitas veces bebidas espirituosas, por decirlo así, coa comida, e sempre quedan ben. Sempre quedan ben. Eu depois do de onte que parecía aí fan de Bob Esponja. Verdad. Coa piña unha aposta moi arriscada, pero vai, perdín. Pero seiuche moi ben, estábamos todos moi a favor da tua receita. Vamos ver, mentres tanto, a Merchi. Sabe o mellor, mira. Coita, colle un casco da ONU, vale? Ti colle un casco, colle un escudo protector e vaite chegando o Merchi. Porque ten moita ferramenta aquí na mesa. Xa está, solucionei. Teño un puré, mira, teño un puré de ervillas. Bonito, precioso, cunha cor verde. Señor a xente da casa, fixadevos, Que verdor galego. Isto é verde como a Galicia, este puré. Ervillas, Galicia. Riquísimo. Ai. Doado de facer. Cando che din, pode haber polo medio algunha... Que bonita es Galicia, que verde es, la pena es que llueve. Home, señora, que se non chovera non sería verde. Entende? É así. Eso é así. Ai, que bonito, E mira este que bonito tamén, este con cenoria e cabaza. Gústame que estás facendo iso, unha receita que ten moitas cores. Mola. Moi sana, con moita verduriña. Sí. Vais quedar un puré de primeira. De primeira, En Vigo facemos tamén purés de primeira. Gustache a pimenta? Realmente en Vigo todo o que temos prácticamente de primeira. Bueno, sí, non como na Coruña, non como na Coruña. Eu non dixen nada. Eu tampouco. Bueno, Filipe, vamos ir avanzando isto, podes te sentar outra vez, despois xa vas probar, vale? Veña, vémoslo. Un aplauso para Filipe de Vigo. Creo que hai xente que quere gañar 50 euros. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, mira. É que me encanta. Que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Mari Carmen. Hola. Que tal? Como estás? Ben, Todo ben? De Pontecesures, Sí. Que maravilla. Bueno, mira, hoxe estou contento porque me está soando o teléfono. Está-me soando o teléfono, entón xa sei cando teño que falar contigo. A ver, queres 50 euros ou non? Hombre, Vale, vamos ca pregunta do millón. Que froita usa hoxe Xulio para o seu salmonete? Laranja, cima de laranja. Correcto. 50 euros. Moi ben, moitísimas grazas, Mari Carmen. Que che parecen as receitas? Encantadoras as dúas. Sai, gustan as dúas? As dúas. Bueno, moi ben. Tes que vir un día ao programa, xa que che dou 50 euros, 20. Oye, pois cando poida irei. Pois xa está, moi ben, moitísimas grazas. Un bico para ti, Mari Carmen. Ala. Veña, igualmente. Chao. Chao. Ai, Dios. Bueno, que che queda aquí? Nada, terminar o puré e listo. Non che queda nada máis? Rematar o puré?
Sacar os salmonetes do forno. Sacar o salmonete do forno. E a ti, querido Xulio, que che queda? Emplatar. Emplatar? Bueno, pois mentre tanto sabes que imos facer? Contarlle a Galicia 4 cousiñas sobre o salmonete, porque é delicado, saboroso e moi vistoso o salmonete, nunca pasa desapercibido. Os mellores meses para pescalo son os de verán, así que aínda estades moi a tempo de ir por el á peixería. Ali podedes atopar os de rocha ou barbos, os de lama, que sei que andan por augas algo máis profundos. Seixen uns ou outros, animádevos a probalos. A peixería, ou a peixeira, mellor dito, podelle sacar os lombos nun vira-vira, non como a Xulio, que tamén o fixo nun vira-vira. É feito a prancha, a prancha de hormío que me trabo é unha delicia, pero tamén ao forno, fritido ou mesmo en empanada, como xa apuntaba no seu tempo Emilia Pardo Bazán. E para rematar, unha tristísima noticia, Galicia. O salmonete non ten festa propia, nin nada que se lle pareza. Así pois, fago o anuncio formal. Veciños e veciñas desa vila mariñeira que aínda non ten romaría, dadelle unha volta ao tema e montadelle unha boa troula ao salmonete. Eu non falto e prometo facer o pregón ese ano. Así que xa sabedes, montad a festa, está sonando o pavo. Temos que sacar do forno. Ahora o pavo xa son 700 veces neste programa. Vamos a sacar isto, por favor, Tes Xulio? Teño? A ver. Un trapo por aquí. Que temos aquí no forno, Merchi? Coméntalle a Galicia aí esa cámara. Temos no forno uns lombos de salmonete cun machucado de allo, perexil e pan relado. Levan 8 minutos e van a estar buenísimos. 180 graus. Bueno, pues vámonos a sacar. É un digno segundo puesto, sí, señor. Venga, vámonos a sacar. Chop, fuera aí. Aí estamos. Mira. Olé, Mira que ve. Mira que jugosiños, Caese chavaba aí, mira. Non, ou achegas ou non achegas. Achego aí, achego, aí, ves? Aí está, fixadevos, caesevos a baba. Vale, e agora para lá. Vale, e agora para lá. Pois ide empratando que está rematando o programa, vale? Vale. Emprata, Xulio, sí? Estás niso? Sí. Pois entón vamos chamar ao noso Filipe de Vigo que se levante porque chegou o momento de probar. Filipe, por favor, acompáñanos. Pasea polas cociñas do Voltas co Prato e colócate aquí. Un gustazo pasar por aquí. Verdad? Colócate aquí. Cando te fan o chollo, non fas nada, solo probas. Non fas probas. nada, solo vas comer. Que ben vives, Bueno, pois ponte aquí esperando e vamos ver, mentras tanto, como remata Xulio. A ver, como estás facendo ese empratadiño? Bueno, pues mira, se teña aí os dous lombiños. Home, teu é un empratado... Emplatado chuli. Moi profesional. Chuli. Moi profesional, E agora poñemos aí un poquinho alrededor para que non invada demasiado a laranxa tampouco. Lombos maravillosos que fixo de salmonete á prancha con esa salsa de laranxa, despois fritiu tamén a espiña e braseaches que era cogumelos, ceboleta... Cogumelos e allo fresco. Sencilliño, rico e fardón, Leva ti, veña que che gusto. Veña, vamos, Pablo. Por favor, mira para aquí. Este é o prato que che presenta Xulio de Silleda, que che fixo con pouco aceite, excepto a espiña. A espiña opcional. A espiña sí que lle meteu. E imos coa pregunta de concurso, a ver se damos 50 euros. De que son os purés que fixo Merchi? Por 50 euros, de que son os purés que fixo Merchi? Mira, a pista é moi sinxela. Un é verde e outro é laranxa. Un é verde e outro é laranxa. Xa está. Chícharos e cabaza con cenoria. A ver, xe di unha pista. Ai, perdón, entrei mal na conversa, perdón. Xa, entraches tarde. Tarde. Sí, entraches tarde. Vale, veña. Unha gotiña solo, Filipe, vai probando aí ese. Non, xa estou máis que na proba. Non, é que este xa... Sabe medio plato. Xa foi lanzado. É a pouco, Aí tes outro tamén, vai probando, porque mentras tanto vou repartir 50 euriños, Filipe. Hola, que... Non dou pillado do teléfono, increíble, Hola, que tal? Boa tarde. Hola. Con quen falo? Con Loli. Loli de Vigo? De Vigo. Bueno, de Vigo como Filipe, Esto está todo amañado, A ver. Bueno, casualidades. Casualidades da vida. A ver, Loli, contame. Que utilizou, con que fixo os purés Merchi para o seu salmonete? Con chícharos, zanahoria e cabaza. 50 euros por Vigo. Moi ben, home. Moi ben, Loli. Dime Que dis, Loli? que sí, con chícharos, zanahoria e cabaza. No, que xa che din os 50 euros, Loli. Pois moitas gracias. Nada. Por certo, salmonete riquísimo. Verdad, tes que vir un día ao programa, Bueno, si cuadra. Vente un día, tomamos nota, vale? Veña, moitas gracias. Gracias por chamar, chao. Gracias, boa tarde. Chao. Chao. Bueno, Filipe,
de Vigo. Hoxe pasou moi rápido todo, Pasou todo moi rápido, pero dime ti, quen gaña o voltas co prato do día de hoxe? Si Merchi con eses purés, ese salmonete ao forno, ou Xulio con ese salmonete á laranxa coa espiña do salmonete e ese braseado de cogumelos e ceboleta, non? Ceboleta. E allos frescos. E allos frescos. Filipe de Vigo, quen gaña o voltas co prato? Mira, eu voume quedar cos purés de Merchi, pero se teño que ir ao salmonete, voulle perdoar a piña de onte a Xulio, está moi xugosiño, voume quedar co salmonete de Xulio. Xulio gaña o voltas co prato do día de hoxe! Moitísimas gracias por vir. Moitas gracias, Filipe. Gracias, rapaces. Señores, señores, nos marchamos. Quedan con Hora Galega e mañá hai máis. Quen anda aí e máis a voltas co prato. Chao. Ata mañá.